Un grupo de ultras vinculado a tramas golpistas e involucionistas elixiu para cometer o maior magnicidio da historia de España a cidade da Coruña. O 2 de xuño de 1985, os cantóns estaban cheos de xente. Había desfile das Forzas Armadas. O rei Juan Carlos, a raíña Sofía, as infantas, o presidente do goberno Felipe González, ministros, xenerais, toda a cúpula do Estado estaba ali. O plan era simple e brutal: alugar un local preto da tribuna de autoridades, escavar un túnel e colocar máis de 100 kilos de explosivos debaixo do palco, como no atentado contra Carrero Blanco en 1973. A explosión produciríase en pleno desfile, en directo, diante de España inteira. Se funcionaba, non morrerían só o rei e o presidente do goberno, tamén militares, autoridades e probablemente moitos cidadáns que estaban ali aquel día. Pero hai algo moito máis inquietante. Os conspiradores levaban meses movéndose por cárceres militares, reuníndose con protagonistas do 23F como Tejero, Milans del Bosch ou Pardo Zancada e doutras intentonas golpistas. Estaban convencidos de que a democracia española debía desaparecer. E entón pasou algo inesperado. O CSIC descubriu a operación. As súas reunións estaban vixiadas, os seus movementos controlados e, segundo algunhas versións, un dos propios implicados, ao comprender a carnicería que se preparaba, decidiu colaborar para impedila. Pouco antes da Semana Santa de 1985 chegou a mensaxe: descubríronnos, todo queda suspendido. E aí rematou unha das conspiracións máis perigosas da historia de España. Durante anos, case ninguén soubo nada, ata que tempo despois Felipe González soltou unha frase enigmática nun mitin na Coruña: algún día os coruñeses saberán que pasou aquí en 1985. O goberno non fixo nada cos golpistas, nin detencións nin xuizos. Decidiron tapalo todo para, dixeron, non crear mártires.